chegada. Unha misteriosa caixa. A biblioteca provocou unha gran ilusión no cole. As nenas e nenos decidiron abrila coa axuda de Mini Troti, Troti e Ourizo Cacheiro. As nenas e nenas de 5 anos quedaron abrallados. E que é isto? Parece a peza dun puzzle. Entón chegaron os nenos e nenas de primeiro que decidiron comezar a búsqueda de resto das pezas da construción. E polo camiño atoparon a Troti, que lles deu un mapa. A clase de segundo viu o mapa e decidiu comezar a búsqueda do tesouro. Nas súas cabezas imaginaron que debaixo do monumento que se podía ver na peza do puzzle había... Os nenos e nenas de terceiro atoparon o monumento e decidiron levantalo cos seus poderes de telequinesis. Que haberá debaixo? Os nenos e nenas de cuarto atoparon unha chave debaixo do monumento cunha nota que puña: os nenos e nenas de quinto teñen que atopar o tesouro. Os nenos e nenas de quinto atoparon unha pista na biblioteca que decía: o tesouro está no 1919, en má... ao papel faltalle un trozo. O tesouro está en 1919 en Madrid. Os nenos e nenas de sexto e Troti decidiron ir ao monumento do metro de Madrid en Porriño. Alí encontraron un portal que os levou a Madrid en 1919. Cando chegaron, atoparon a Antonio Palacios, que lles deu unhas entradas para volver a casa en metro e unhas moedas de ouro.